Portosín acolle un ano máis o Campeonato Galego de Slalom Inclusivo. Trátase da terceira edición desta proba e Porto do Son volve a ser anfitrión para esta modalidade deportiva. Esta quinta proba celebrarase este domingo, 5 de agosto, ás 11 da mañá no Real Club Náutico de Portosín. Unha presentación que contou un ano máis que a presenza da conselleira do Mar, Rosa Quintana, que soubo recoñecer a labor que están a realizar dende a Asociación Adecodea Noia e dende o GAPS e o de Fisterra, quenes organizan estas xornadas náuticas adaptadas Un mar para todos. É para mí moi gratificante participar en iniciativas como esta que contan cun alto valor social. Dende logo tendes todo o meu recoñecemento, pero tamén a miña admiración. E digo isto por varios motivos. Porque a través desta iniciativa sodes capaces de promover valores fundamentais na sociedade actual. Moitas veces estes valores están esquecidos por mor dos individualismos, como é o caso da convivencia, a integración social, a igualdade de oportunidades, o espírito de superación ou o traballo en equipo. O slalom inclusivo é unha modalidade deportiva que consiste na realización dunha serie de probas de habilidades a bordo dunha embarcación que está capitaneada por persoas con discapacidade. Desta forma, grazas ao apoio do Concello de Porto do Son e a Deputación da Coruña, persoas con alto grao de discapacidade poden disfrutar do deporte sen ningunha barreira.